Hai uns días tivemos abaixo unha obra de teatro a cargo de un estupendo grupo de Valladolid que trataba xustamente este tema nos nosos días de hoxe. Isto, xa digo, ocurría a mediados do século XIX, o conflito este que dá lugar á creación da Institución Libre de Enseñanza, que logo vai promover a renovación pedagóxica en España directamente por un lado e indirectamente por outro, xa que moitas das ideas e proxectos de Cosío, de Giner primeiro e de Cosío despois, van a ser apropiados polo goberno, como son, por exemplo, a creación do Museo Pedagógico, a creación da Xunta para a Ampliación de Estudios que enviaba alumnos destacados ao estranxeiro e outra serie de cousas que algunha verémola despois, non? Ao fondo da finca de Cortón, ao fondo de todo, hai esta construción octogonal que é como unha especie de mirador, pero que era utilizada por Cosío como nas vacacións de verán como o seu estudo, non? Aí traballaba e hai unha placa, bueno, isto é nun roteiro que fixemos hai uns anos, hoxe non se pode acceder a causa da vexetación, polo menos a última vez que estuve eu ali xa non se chegaba, porque estaba moi abandonado eso. Na entrada deste mirador ou deste pequeno edificio usado de estudo, puxose esta placa que di así, e resume un pouco pois a vida de Cosío, non? A Manuel Bartolomé Cosío, 1857-1935, dedicó su vida a la educación. Fundó el Museo Pedagógico, fue catedrático, ciudadano de honor, presidente de la Institución Libre de Enseñanza, presidente de las misiones pedagógicas, crítico de arte en su amada Galicia, y en este su mirador escribió su libro El Greco, 1906-1907. Sus admiradores conmemoran la edición definitiva de su obra, 1973. Ben, sabedes aí polos títulos, polos adxetivos que lle aplican un pouco o que representou este Cosío. Esta obra del Greco hai unha edición popular na colección Espasa Calpe de Austral, moi barata, un libro de peto sin ilustracións, solamente o texto, que está ao alcance de calquera. No seu momento este libro foi o que dou lugar ao reconocimiento do Greco, que era un pintor que ata ese momento non se lle daba a valorización suficiente, o que chegou a ter posteriormente. Moitas das súas obras estaban abandonadas por Toledo en sacristías, arrinconadas, obras que estuveran nas igrexas, pois tiñan as oscuras por ali arrombadas, e Cosío pois anduvo recorrendo todas esas igrexas revisando todos esos rincóns para dar coas obras do Greco. Entón, xa digo, hai esa edición popular, logo hai outra xa con láminas e con máis luxosa, que debe de ser esa definitiva da que fala aquí, non? De 1973. Bueno, de ciudadano de honor, non sei se o sabedes, cando se proclamou a República, a Segunda República Española, en 1931, parece que ofreceronlle a Cosío ser presidente da República, e rexeitouno, non? Quixose manter a marxen da política, non? Pero foi nomeado ciudadano de honor. Bueno, esta é unha escena de Viqueira e súa irmá María Luisa con outra nena na finca. Ben, pois, xa digo, Viqueira críase ali na aldea de San Vitorio e vai vir á escola, aquí a este edificio, a escola primaria, durante algún tempo. Coincide máis ou menos coa época en que está seu tío construindo ou xa ten en funcionamento a fábrica da luz, non? Aí na Ponte Nova. Aquí, esta foto, hai unha marca, non sei se a aprecian, hai unha cruz aí, pero
que parece que se dirixe, que quere sinalar ao da boina esa especie de chapela, non? O que está aí debaixo. Ben, pero aos 15 anos, el, despois deste ensino primario aquí en Betanzos, vai ir a Madrid a estudiar na Institución Libre de Ensinanza, o ensino secundario. Pero en 1901, con 15 anos, vaiselle declarar, como di aí, a doenza que non o abandonará en toda a vida. Aos 15 anos vai ser operado por primeira vez, logo vai seguir, pois o proceso morboso vai continuar, vai ter que ser operado outras 2 veces máis adiante, e esta doenza era osteomelite, que eu, bueno, non son alleo á medicina, e unha inflamación da médula do fémur, non? Entón aquí vedes esta zona do fémur, aí hai unha inflamación interna, non? Na médula, aí. Entón eso, pois había que tronzar o oso, volvelo a endereitar, supoñía un proceso de meses inmobilizado, e con todo eso, pois reproduciuselle varias veces, xa digo, tuvo que ser operado outras 2, e vai someter a uns dolores tremendos, vai ter que accesos de fiebre, con hinchazón tremenda da perna, incluso das 2 pernas, porque pasaba a hinchazón para a outra, inflamábanse as inguas, en fin, e vai ter que ser infiltrado moitas veces con inxeccións. A súa nai vai no levar a Francia, incluso, en busca de cura, vai no levar aos mellores especialistas franceses, e aí a muller gastou parte da súa fortuna coa doenza deste fillo. Despois levouno tamén a San Sebastián a outro doutor famoso, doutor Ramoneda, e toda a súa vida vai estar marcada polo signo desta enfermedade da que vai morrer ao final, non? Por unha complicación. Bueno, eu busquei en internet unha foto que non é moi agradable para ver o que era isto da osteomielite, non? Aquí temos unha foto de unha persoa operada deso, unha tremenda cicatriz aí aberta, e xa vedes unha perna deformada completamente, non? Hinchada. Sufrirá 2 operacións máis en 1916 e 1917 que lle van a interrumpir pois todos os seus estudos universitarios, despois a posibilidade de presentarse a oposicións a cátedras, que pretendía presentarse a cátedras de universidade. En fin, toda a súa vida vai sufrir isto, que, como dirá el nun escrito, destruiu o meu corpo, pero afiuzou a miña alma, non? García Sabel, que prologou unha edición de textos del en galego, unha edición que se fixo polos anos 70, como logo veremos, e que era médico García Sabel, non? Internista, pois quedou impresionado ao ler cartas que dirixe ao pai e á nai, falando da súa doenza como se lle pasara a outro, a un terceiro. É dicir, que ele sempre estaba animoso, non se deixou nunca, polo menos exteriormente, pois dominar por iso, non? E xa digo, fala da enfermidade como algo externo, algo alleo, que non vai con el. Puxen esta imaxen aquí, que é un apunte dun artista portugués, Joao Peralta, porque é unha expresión tan triste, non? Esa cara tan triste que relacionei na ca doenza, ca enfermedade, non? Como catou este artista portugués que pasou pola Coruña, estuvo facendo unha exposición ali e coñeceu-no daquela. Bueno, antes falei de que vai a Madrid a estudiar na Institución Libre de Enseñanza, o segundo ensino, e licencias en filosofía, con 24 anos, que xa digo, moitos períodos tuvo que pasar pois convalecente da doenza ou paralizado na cama, entón foi dilatando un pouco a
os estudos, e en 1911 ata 1914 vai ir a Alemanha, xa previamente fora a Francia, cando xa falei de que a nai o levara a Francia, buscando cura cos mellores especialistas, e aproveitando esas viaxes el vai facer cursos na Sorbona, en Francia, na prestixiosa Universidade da Sorbona, e ali vai ter de profesor a Henri Bergson. E con este profesor pois vaise a, digamos que vai a animalo aínda máis na súa vocación filosófica, non? Despois de 1911 a 1914 vai ir a Alemanha, becado pola Xunta de Ampliación de Estudos, e ali vaise especializar en psicoloxía, non? Vai estar na Universidade de Berlín, logo vai estar na Universidade de Gotinga e na de Leipzig tamén, en contacto cos mellores especialistas. Naquel momento Berlín era un foco de cultura europea, non? Quizá máis importante, e vai estar en contacto cos mellores profesores, formándose con eles, experimentando con eles. Viqueira, aquí puxen unha serie de títulos relacionados ca psicoloxía, traballos que el publica nestes anos, ou a partir da súa estadía en Alemanha, todos relacionados ca psicoloxía, las direcciones actuales en la psicología, la enseñanza de la psicología en las universidades alemanas, que isto como unha especie pois, de traballo que el ten que facer á volta, non? Para presentar á Xunta esta de ampliación de estudos, los métodos de examen de la inteligencia, la nueva psicología del sonido, la psicología experimental del maestro, bueno, todos son traballos relacionados coa psicoloxía, que é no que se vai especializar el, e sobre todo na psicoloxía experimental e na psicoloxía relacionada coa educación. Bueno, aparte desto, pues, ten outros traballos que vai publicando en revistas especializadas, revistas de prestixio, de moito prestixio, de Madrid, de Barcelona e de outros sitios, e tamén outro tipo de publicación, outras publicacións relacionadas ca pedagogía. Hai un, por exemplo, que é sobre el dibujo de los niños, que non aparece aquí citado, e outros moitos. Chegou incluso a colaborar nunha revista, esta, por exemplo, na Revista General, que era unha revista importante, especializada, de Madrid, do ano 18, chegou a publicar en Archivos de Neurobiología, que era unha publicación que creara pois, un grupo de neurólogos e de psicólogos alrededor de Ramón y Cajal, e xente deste nivel, o mismo Ortega, o filósofo Ortega y Gasset, e outros persoeiros así, pois, deste nivel, non? Ben, entón, xa digo, despois desa estadía en Alemanha, Berlín, Gotinga, Leipzig, no verán de 1914 estala a Guerra Europea. Entón, el sale de Alemania, escapa de Alemania e vaise a Inglaterra. Vai estar en Inglaterra unha temporada e logo vai regresar a España, regresa a Madrid. Eu lin cartas, antes non o comentei, pero eu tive un contacto afortunadísimo a Casa Cortón cando empecé a investigar sobre Viqueira, e é que cheguei ali e encontreime cunha neta de Viqueira que viña de México, estaba de paso para Francia porque iba á Universidade de Toulouse, e collina ali na casa pasando uns días, faleille do meu interese polo seu avó e todo eso, e ela facilitoume toda unha colección de correspondencia, de cartas tremenda, que ela estuvera ordenando, e que eran as cartas que Viqueira lle enviaba ao pai e á nai dende Alemania, non? É dicir, era unha carta diaria prácticamente, non? E é curioso, antes non o comentei, pero ao pai escribe a Burgos e a nai a San Cis de Bixoi, non? Porque parece ser que durante un tempo estuveron separados o nai e pai.
aínda que ao final deberonse reunir de novo porque o xeneral Viqueira morreu en San Fis, está enterrado ali. Ben, pois en toda esta tremenda correspondencia familiar na que el lles conta todo o que lle ocurre na súa experiencia de aprendizaxe ali en Alemania, el dilles que claro, que ten que marchar de Alemania e que sinte moito pero el di que o mellor de todo é que Alemania perda a guerra, que gañe a guerra os aliados, aínda con todo o que perdería de sí pois toda a cultura que naquel momento se estaba desenrolando en Alemania, non? Entón el, xa digo, marcha cara a Inglaterra e logo cando pode regresa a España con certos problemas porque había o perigo, como viñan en barco, había o perigo dos submarinos alemáns e todo eso, non? Ben, pois faise doutoras en filosofía xa de volta, con 27 anos é doutor en filosofía e comeza o seu traballo na docencia, non? Primeiro, mentras prepara oposicións, como comentei antes, a cátedras, el quere ser catedrático de universidade e, lóxicamente, de psicoloxía, xa que é no que se está especializando, e é unha disciplina nova, na que ele é un dos máximos especialistas naquel momento, porque ven do foco máis importante de Europa, que é Alemanha, e mentras non as prepara, non se presenta a esas oposicións, vai dar clases na propia institución libre de enseñanza, un ensino secundario, e intenta facer unha oposición en Murcia, a cátedra de lógica, pero tamén ao final non termina por non presentarse, e ao final, curiosamente, vais a aprobar unha cátedra de filosofía, pero a institutos, e aproba a cátedra de filosofía ao Instituto de Santiago de Compostela. Entón isto vai marcar xa a súa vida definitivamente, porque xa o regreso definitivo a Galicia, e onde vai vivir xa o resto o que lle queda de vida, non? Naquel momento, como sabedes, existía un único instituto por cidade, non? Entón, en Santiago había un instituto e el chega xa rematando o curso en 1917, en maio. Chega en maio, ese é un mes especial, é dicir, este é un ano especial para el e tamén un mes moi especial porque el aproba a cátedra de Santiago. Cásase con Xacinta Landa nese mes de maio a primeiros. Fan unha viaxe de bodas ata Lisboa, por Portugal, e ao regreso incorpórase en Santiago de Compostela á cátedra de filosofía. E só vai estar ese remate do curso, porque vai permutar con outro catedrático da Coruña, entón vai vir para a Coruña, non? Aquí temos o matrimonio dos Viqueira cos Landa, non? Xan Vicente Viqueira e Jacinta, Rubén e María Luisa. Bueno, Rubén tamén foi profesor da Institución Libre de Enseñanza, foi profesor do Instituto de Segovia, por exemplo, onde coincideu co poeta Antonio Machado. É dicir, cando se proclama a República no 31, están os dous ali en Segovia, no Instituto. Posteriormente exiliaríase a México, como o resto da familia, e ali foi profesor de adultos, incluso, e de mineiros. Foi un home, tamén vense de estudiar hai pouco a súa traxectoria pedagóxica con unha tesi doctoral de un extremeño como el. Bueno, aquí temos unha noticia que dá conta da chegada a esta cidade o novo catedrático de Psicología e Ética en este instituto, don Vicente Viqueira López. Xe bienvenido, non? Isto é o 31 de maio, xa vedes que quedaba moi pouco de curso, non? E o curso seguinte, pois, xa comentei que vai permutar con un do Instituto da Coruña, que era o Instituto Eusebio da Guarda, o único que existía na Coruña, daquela, e aquí vai ser profesor xa
pois ata a súa morte, ata o seu prematuro falecimento, non? Aquí está con un grupo de alumnos. Como vedes, só hai dúas mulleres aí, e unha non parece que sea profesora pola idade, non? Mas ben parece unha alumna. Dicir que neste momento as mulleres que estudiaban eran unha minoría, moi minoritaria, non? Xa non digamos en estudios superiores de universidade. Aí está el co caxato que o acompañaría sempre, porque claro, a enfermedade provocáballe unha coxeira e usou sempre un bastón, non? En San Fis, cando eu empecé a traballar sobre el, había personas maiores que se acordaban aínda del e referíanse a el como o coxo, non? Porque dende neno coxeara, dende os seus 15 anos que lle empezou a doenza, que por certo en San Fis aínda se conta hoxe, hai unha versión popular de que ele enfermou porque iba con outros nenos por un prado e caeu nun valado, entón que empezou a doenza por aí, non? Se é unha versión popular, que puido ser que caese, que se lastimase, pero claro, a doenza logo. Esta outra foto tamén no Instituto de Eusebio da Guarda, da Coruña. Aquí está el sentado, aquí tamén debe ser no inverno porque están bastante abrigados, el con guantes, con luvas e sombreiro. Bueno, esta é a primeira filla que tuveron, que naceu na Coruña. El, nun primer momento, cando chega ao Instituto da Coruña, vai vivir xusto enfrente do Instituto, nunha casa na Plaza de Pontevedra, que xa hoxe hai outra no sitio, non? Construíuse outra no sitio, con moitos máis pisos, pero ali viveu nunha casa con galería frente ao Instituto mesmo. E aí vai nacer a súa filla maior, Luisa, que aínda vive hoxe en México, con 96 anos, decíamos, non? E aquí están el, Jacinta e a nena, non? Bueno, isto é unha postal que ten a súa anécdota desde Badajoz, como vedes, escríbelle a Álvaro Cebreiro, o artista Álvaro Cebreiro, que fora alumno del, for no Instituto Eusebio da Guarda, fora alumno del, e logo Cebreiro vaille facer varias caricaturas. Cebreiro, que foi un dos grandes caricaturistas galegos, e incluso de España, non? En Galicia a altura de Castelao de Maside, en España, pois, dun Bagaría, non? Do catalán Bagaría, que dibuixaban el Sol de Madrid. Bueno, pois Cebreiro guardou esta postal, que a mí me facilitou o seu cuñado. Entón, hai uns anos, o fillo de Viqueira, Jacinto, que se chama como a nai, Jacinta, a nai el Jacinto, estuven con ele en San Fis, e dixenlle, vostede naceu o 25 de Nadal de 1921. Dixo, sí señor, é como en Badajoz, dixo, sí, é como o sabe. Entón entregueille a copia desta postal. Eu tiña a copia, claro, non tiña o original, para si non daríalle. E aquí di, Badajoz, do noso Cortés 4, que era a dirección, 30 de 12 de 1921. Bon aninovo e traballar moito no 1922. Aquí chegou o día de Nadal meu fillo Chinto, seu amigo Viqueira. Comunícalle o nacemento do fillo a Cebreiro. Este fillo que xa pouco vai conocer ao pai, porque o pai vai morrer apenas ano e pico despois, non? Bueno, este foi o Jacinta, este fillo foi no ter a súa terra natal, a Badajoz, non? Bueno, aquí outra escena familiar na quinta de San Fiz, con outra das fillas, esta debe ser a máis nova, Carmen, quizá. De espaldas, de costas está a nai de Viqueira, María Luisa. Bueno, entón el chega a Galicia neste 1917, a Santiago brevemente, onde vai conectar pois con Porteiro Garea, que era un catedrático auxiliar de Dereito na universidade e que era un dos líderes das Irmandades da Fala ali, tiña sona de gran orador, pero é teórico deste incipiente movimento das Irmandades da Fala,
pero este home vai falecer o ano seguinte no andazo de gripe do ano 18, que morreu moitísima xente, e xente nova tamén, non? Entón, as Irmandades da Fala, que é un movimento que se acaba de crear no 1916 na Coruña, da man dos Irmás Vilar Ponte, pero que se vai ir estendendo por diferentes cidades e vilas de Galicia. Este folleto pois é aínda un momento ambiguo, non? Por un lado o nacionalismo gallego, por outro nuestra afirmación regional, apuntes para un libro hecho por Antonio Villar Ponte, que foi, digamos, ele e o seu irmán Ramón os promotores das Irmandades da Fala, non? Entón, a este movimento, que nun principio tiña por finalidade a lingua, tal e como di o nome, non? Unha reivindicación da lingua, a Irmandade da Fala, pois vaise a notar Viqueira según chega a Galicia, non? El que fora cosmopolita pois en Francia, en Berlín, en Alemania, en Inglaterra, pois resulta que chega aquí en este momento de final da guerra europea, na que os grandes imperios romperon e xurden nacións novas, outras libéranse do xugo imperial, non? Polonia, Irlanda por outro lado, pois tamén reivindica a súa independencia. Pois é un momento crítico, un momento especial, non? En Europa. Entón, ese Viqueira cosmopolita, pois chega e vaise a notar as Irmandades da Fala, porque, como di el, nun texto de cosmopolita, relacionando con un texto clásico do grego Menandro, di, cosmopolita é aquel, como dixo Menandro, para quen nada humán lle é alleo, non aquel para quen ate o propio lle é extraño. Bueno, aí sabedes eses tópicos, sabedes que se usan cando se fala pois así con certo desprecio. Hai un dito de o nacionalismo curase viaxando, non? Entón, que lle digan a Viqueira, non? Que viaxou, e non só viaxou, porque podese viaxar e non enterarse de nada, pero é dicir, formouse nos centros culturais mellores de Europa. Que lle digan mesmo a Castelao, que viaxou por Bretaña formándose nos museos dos Países Baixos, ou a Risco, que tamén estuvo en Alemania, ou a Lois Tobío, que foi diplomático polos países de Centro Europa, sin embargo foi do Partido Galeguista, nacionalista, ou Plácido Castro, corcubionés, a quen que representou a Galicia no ano 32 en Berna, no Consello de Nacións, e a quen o pai mandou de neno a formarse a Inglaterra e a Irlanda, en centros docentes da LO. En fin, bueno, ou, por exemplo, claro, isto nunha sociedade como a nosa, onde temos ou tivemos todos estes presidentes desde a transición democrática que ningún falaba inglés, e que cando salía ao exterior tiñan que traducirlle, traducción simultánea e traducción, é dicir, incluído o actual, non? Cando hai, por exemplo, dirixentes, ou houbo e hai dirixentes tanto nacionalistas vascos como catalás e mesmo galegos que dominan varias linguas europeas, incluída a inglesa. Bueno, isto era un lapsus. Bueno, pois entre as Irmandades da Fala que se crean está a de Betanzos, da que conservamos unha reliquia preciosa, que é esta bandeira con este bordado maravilloso, que se conservou porque agardou a familia dun que tamén morreu no andazo de gripe do ano 18, non? Entón botaron por encima do cabaleito e logo a familia conservouna. Pois ben, as Irmandades da Fala, xa digo, comenzan con unha reivindicación lingüística, pero xa ao pouco tempo, a raíz da primeira Asamblea Nacionalista que se celebra en Lugo, vaise convertir nun movimento político, ou de matiz claramente político, porque van reivindicar a autonomía integral para Galicia. Nese momento xa digo que se crean novas nacións en Europa, aparecen reivindicacións
de países que hasta naquel momento estuveran dominados por outros, e nese momento prodúcese pois no que é o proceso de reivindicación galego de digamos o provincialismo, no que se reivindicaba a unidade de Galicia como tal, e non ese descuartizamento en 4 provincias que fixou aquel ministro que foi Javier de Burgos en 1833, ese movimento que tuvo un líder tan relacionado con nós como que era Betanceiro, que era Antolín Faraldo, pasando por un seguinte estadio no que se denominou regionalismo, o que era a reivindicación das peculiaridades do país. E agora, en 1918, pois eso vai denominarse nacionalismo. Ben, pois nesta Irmandade da Fala, da Coruña, vai a estar Viqueira dende a súa chegada á Coruña. Aquí vemos o Consello Directivo do ano 18, ele está de último como bibliotecario, don Xoán V. Viqueira. Bueno, ele adopta, para o galego, adopta esta grafía que era propia dos cancioneiros medievais. Hai un poeta, Xoán de Cangas, nos cancioneiros medievais, que escribía así o nome. Entón, el, para os textos galegos, vai usar esta grafía. Sin embargo, nos textos en castelán, os textos máis relacionados coa súa profesión, coa psicoloxía, coa pedagogía, vai usar Vicente Viqueira, ou Vicente Viqueira López, como diferenciando o que era a súa actividade galeguista ou no nacionalismo, escrita na lingua do país, coa outra actividade máis de tipo profesional. En 1920 xa o vemos de conselleiro primeiro, que equivalía ao presidente, ou ao presidente da entidade da Irmandade da Coruña. E tamén en maio de 1922, que é un momento crítico nas Irmandades, como vamos a ver, tamén continúa como conselleiro primeiro, Xoán V. Viqueira. Ben, este 1922 é un momento crítico porque as Irmandades vanse romper en 2 sectores. Un sector que vai defender a actividade política, que é o da Coruña. De feito, van sacar un concelleiro, que foi Lois Peñanovo, que era un abogado de Vilalba, que residía na Coruña, que, por certo, escribeu unha monografía moi interesante sobre a agricultura en Betanzos, nuns xogos florais que celebrou aquí a Irmandade da Fala no ano 18, e levou un dos premios con esa monografía. Ben, pois a Irmandade da Coruña defendía a participación política no Concello da Coruña e incluso en outro tipo de eleccións, mentras que o resto das Irmandades, capitaneadas por Vicente Risco, pois van defender unha posición contraria a iso, exclusivamente máis de tipo cultural e alonxada da participación política. Entón, iso vai dar lugar a un enfrentamento que vai rachar nunha asamblea que ten lugar este ano, 1922, en Monforte de Lemos. Entón vai quedar por un lado a Irmandade da Coruña e por outro o resto das Irmandades. Ocorre que a Irmandade da Coruña era a máis numerosa, porque de 500 afiliados que se calcula que tiñan as Irmandades, 300 eran os da Coruña. Eran maioría democrática, pero tal e como se planteou aquela asamblea, pois non se valorou o voto, digamos, individual, senón que foi máis ben corporativo, por entidades, por localidades. Hai unha carta que eu publiquei no libro que lle dirixe Risco a Viqueira, na que trata de atraelo hacia esa posición, e dille: non me negará vostede que o voto de un Castelao ou de un Cabanillas, pois que val máis que de unha masa calquera. É dicir, que isto dá unha idea das posicións de Risco en contra das tendencias máis democráticas que defendían estes da Coruña. Non era só a participación política, sino tamén pois a
unhas bases máis democráticas de un home un voto, non? Da igual que sea Castelao que sea Viqueira ou que sea calquera outro, non? Bueno, antes faleivos de Álvaro Cebreiro, un gran caricaturista, que fora alumno de Xoán Vicente, e fixolle estas 4 variantes con 17 anos. Viqueira foi, ou digo, Cebreiro foi un precoz, un artista precoz que empezou a destacar moi pronto, non? Con 17 anos xa fixo unha exposición na Coruña e bueno, fixo estas caricaturas de Viqueira, son pequenas variantes, non? Na estadía na Coruña, Viqueira vai publicar pequenos manuales como este, Lecciones elementales de Historia de la Filosofía, en resumen, para dirixidas aos alumnos das clases que daba, non? Vedes aí como firma Vicente Viqueira López, este tipo de textos máis de tipo profesional, non? E tamén vai publicar este libro que sigue importante, Psicología Pedagógica, que publica en Madrid este Francisco Beltrán, Viqueira, catedrático de Filosofía en el Instituto de La Coruña. Ben, tamén vai traducir, nestos anos, vai traducir pois varias obras de filósofos e de outros autores, como deste David Hume, Tratado de la Naturaleza Humana, en dous tomos, que, ainda que na portada non o pon, no interior si di la traducción del inglés ha sido hecha por Vicente Viqueira. É dicir, Viqueira dominaba varias linguas, o alemán, francés, inglés, o portugués e, bueno, por suposto, o castelán e o galego, e logo as linguas clásicas, latín e grego, porque tamén fixo traducións dos clásicos. Esta é outra traducción que fai deste filósofo Josh Beckley, Tres diálogos entre Ilas e Filonús, na colección popular esta de Austral. No exterior non aparece, nin na edición actual aparece que sea el o tradutor, pero nesta de 1923 no interior si pon a traducción del inglés ha sido hecha por V. Viqueira. Entón fixadevos como nestes últimos anos de vida, este último, o ano anterior á súa morte, canta presencia vai ter no campo este del da filosofía, da psicoloxía, con estas publicacións, non? Porque el incluso